Xa se coñecen os datos do informe elaborado polo equipo de reconstrucción de accidentes da Agrupación de Tráfico da Garda Civil, realizado a finais do pasado mes de setembro. Nel recóllese a reconstrucción do accidente ocorrido en maio na estrada C305, no límite entre os concellos da Pobra do Caramiñal e Ribeira. No sinistro perderon a vida dous mozos, que eran parella, Abraham Muñiz e Sara Lampón. Os datos tomados por esta unidade especializada en sinistros confirma que o outro dos vehículos implicados, o BMW, conducido por Pilar Fernández, ía a 130 km por hora. Dase a circunstancia de que no tramo no que se produciu a colisión, a velocidade máxima está fixada a 70, o que significa case o dobre do permitido. No informe detállase tamén como foi este o vehículo que invadiu o carril contrario, para acabar colidindo contra o Seat León no que viaxaba a parella de mozos falecida. Estes datos súmanse tamén aos xa coñecidos que demostraban que Pilar Fernández conducía baixos efectos do alcohol e as drogas. O informe realizado polo equipo especializado en accidentes da Garda Civil de Tráfico seralle remitido ao xulgado número 1 de Ribeira, que é quen instrúe o caso. A condutora, a petición da propia acusación particular que leva a familia das vítimas, podería enfrontarse a unha pena de entre 4 e 6 anos de prisión por un delito de homicidio imprudente.